e xa en agosto de 2009 saca ao mercado o seu terceiro traballo en lingua galega titulado Verse Galego. Pero o que máis me chama a atención do currículo desta cantante actriz é que en 2007, pon aquí, decidiu cambiar momentaneamente o micrófono pola escena e debutou en Vigo como actriz de teatro, formando parte do elenco da obra Tararachis Pum, producida polo Centro Dramático Galego. O que non se ve ver é que esta obra Tararachis Pum se estreou no ano 1984, tamén en Vigo, este señor. É máis unha actriz que está presentada que se chama Rosa Álvarez. E que o texto é noso, así que algo nos debe. Vega e Alfredo. So